O BNG de Poio quere converter a parroquia de San Salvador nun entorno agradable para os veciños. Para conseguilo, o primeiro que propoñen é reconverter o Peirao da Barca nun espazo onde os mozos e mozas poidan practicar skate. A primeira idea sería ordenar todo este espacio e crear aquí unha pequena instalación que permita ese tipo de actividade. Outra das propostas dos nacionalistas en materia de infraestructuras é a urbanización das avenidas da Barca, de Antelo Mariño e da Porteliña. Estamos falando de a mesma carretera PO308 que atravesa o corazón de aquí de toda esta parroquia e que son zonas que necesitan unha actuación desde o punto de vista da accesibilidade para as persoas, sobre todo con mobilidade reducida, crear zonas, aceras anchas en condicións e reurbanizar esas tres rúas para darlle un carácter máis urbano e máis accesible. A Caeira tamén unha das zonas claves do proxecto do BNG de Poio. O grupo local quere abrir un novo vial, crear un parque público na parcela municipal e construir un local social para os veciños. Ter un local e ter un espacio verde con diferentes instalacións. A idea é crear un parque infantil para os rapaces, pero tamén crear un parque destes biosaludables para as persoas maiores. Eso é o diseño que, xa digo, está moi estruturado, está moi avanzado, o que é o vial xa ten a financiación e agora que quede a contratación. O BNG asegura que estes proxectos xa están moi avanzados e Luciano Sobral móstrase convencido de que se farán realidade no vindeiro mandato.